Estudiaches moito. Como ia estudar se non entendo nada? É o exame de mates máis difícil da miña vida. Pero probaches a facer algún exercicio? Dame medo a ver o libro. O que fixen foi meterme na cama e rezar. Boa táctica. A ver, por favor, un voluntario para ir facer as fotocopias do exame. Pois, a ver, vai ti, Xoán. Pero se sabes como funciona a fotocopiadora. Quen che dixo ti iso? Claro que sei como funciona, probada. Non podo permitir ese tipo de vocabulario na miña clase. Xoán, fora. Veña, Eva, vai ti. Pero que significa isto? Non entendo nada. Pero que pasa aquí? A ver, Eva tarda muitísimo en chegar. A quen pode ir por ela? Cando viña o profesor cos demais, voulle dicir quen falou. Fa máis de 10 minutos que saio, seguro que fui a tomar un café. Que raro, cada un que sai por esa porta desaparece. O importante é que imos perder de facer o exame. Está ben, que ven comigo a buscalos. Pero non podedes ir sen permiso. Claudia, cala un poquinho a boca, non te des de conta de que algo mal está pasando. Eu vou contigo. Eu tamén. Está ben, eu tamén vou. Mirad o que hai na impresora. ¡Ah! Non vos achiquedes a ela. Estoy aquí, máquina diabólica. Ven por mí, maldita. Todo remarcado. E agora que facemos? Intentar buscar unha solución para devolver os nosos compañeros a vida. Matter after all, too gross.